o Porriño quedouse en 30 prazas para nenos e nenas na escola infantil de doantes de sangue e outros 22 en Torneiros, sin contar todas aquelas familias que non podendo esperar matricularon as súas crianzas noutros concellos ou en escolas privadas e xa non figuran nesta listaxe de agarda. A Xunta recibiu 35 millóns de euros entre 2021 e 2023 para aumentar prazas públicas de escolas infantís e recentemente a Consellería de Política Social anunciou que devolverá 22,3 millóns facendo uso de menos da metade, prevendo gastarse só 12,54 millóns de euros. As preguntas son: están realmente licitadas as novas dúas garderías infantís de Budiño e Pontellas ou foi outro anuncio publicitario do alcalde como cando dixo na prensa que estarían construídas antes de que remate 2024? Considera o alcalde que se están prestando un servizo gratuito e universal de escolarización infantil no concello, vistos os datos que revelan as recentes listas de agarda nas que se quedaron 52 nenos e nenas sin praza solicitada nas escolas Galiña Azul? Por que non se realizan as labores de mantemento na escola infantil de Torneiros? Por que piden á escola que meta por rexistro labores de mantemento que son competencia municipal se xa saben que as ten que facer o concello? A que se debe o retraso nestas obrigas? É por falta de orzamento, como se lle dixo a AMPA?